Bos días, chamoume Iria, ela é a miña compañeira Daniela e hoxe agradecemos, Ofelia, a túa colaboración e a túa participación para respondernos a todas as preguntas sobre as pandemias históricas. Sabemos que ao longo da historia teñen acontecido moitas pandemias. Que teñen en común estas coa actual e a do COVID-19 e en que se diferencian? Moi ben, moitas gracias por terme invitado. Estou especialmente contenta porque este foi o centro onde estudiei todo o bachillerato. Antiguamente o bachillerato duraba 7 anos, entonces entrei nesta casa no ano 66 e marchei no 73 e aquí fui moi feliz, así que supoño que vos tamén os seredes. A pregunta que me facedes ten, digamos que unha resposta bastante sinxela. Esta pandemia é outra máis das que houve no transcurso da historia, no? Eu son especialista en historia moderna, por tanto nos séculos XVI, XVII e XVIII, e teño estudiado bastante sobre o século XIX. O parecido entre as epidemias antiguas, utilizamos casi sempre o término epidemia máis que pandemia. Esta é pandemia porque é mundial. En os outros casos non sabemos se era mundial, porque, por exemplo, a peste negra, cando se produce en torno a 1348, o que se coñecía do mundo era o mundo europeo. Entonces ignoramos que era o que pasaba nos outros sitios, ¿no? E había, obviamente, en outros continentes, en Asia, en África, había tamén as súas epidemias que non son completamente descoñecidas, aunque hai investigacións que permiten saber en determinados momentos que cambios houve sin que saibamos moito de que virus se trataba, ¿no? Entonces, o parecido está en que, primeiro, é un virus que nos ataca e nos ataca a todos universalmente, non distingue moito entre ricos e pobres, homes e mulleres, nin de forma étnica, nin nada, e o que máis nos chama a atención aos historiadores é que as solucións, é dicir, a reacción da xente é idéntica como se producían antiguamente, ¿no? Decía un compañeiro meu outro día, en medio en broma, ¿no? Dice, parece mentira que esteamos como na Idade Media, pero en efecto, o pecharse na casa, o non correlacionarse con outras persoas, o manter o movimento da xente o máis minimizado posible, era o mesmo que se facía antes e que non quedaba outra. Entonces temos dous bloques de parecidos. Por unha parte, o comportamento dos virus, que é máis ou menos semellante sempre, non é cíclico, porque ten que haber un determinante que o desencadene, e por outra banda, a reacción da sociedade, que é defenderse como se pode. Logo, supoño que falaremos algo de en que hai a diferencia máis importante. Claro, hoxe en día temos que pensar que sería de nós sin un sistema de seguridade social. Isto está marcando incluso unha diferencia con países en donde non hai un sistema universal como o noso, ¿no? Unha medicina moi evolucionada e incluso a importancia que tedes que ter moi en conta, que non se pensa sempre de primeira mão, que é a importancia das infraestructuras. É dicir, o rápido que podemos chegar con medicamentos, xente, enfermos de un sitio a outro, e isto hasta fai moi pouco tempo non era posible. O que sería de nós, unha pandemia, esta, por exemplo, fai 12 anos ou 13, cando non había internet universalizado como é agora. O sea que os cambios, as diferencias radican sobre todo na técnica e na tecnoloxía dos últimos decenios, pero incluso me diría de 15 anos para aquí, e as similitudes son as de sempre, e seguirán habendas, é dicir, que esta non vai a ser a última pandemia ni moitísimo menos, claro. Tomando como referencia as pandemias máis importantes e coñecidas como a peste negra, a gripe española ou a variola, poderíame dicir cal foi a que máis impacto tivo en España e en Galicia e de que modo afectou? Si, vamos a peste negra, digamos que coñécese menos que outras epidemias porque, claro, as fontes documentais que temos para a Idade Media son relativamente escasas, comparado cos séculos da Idade Moderna son moitísimas menos, ¿no? Ainda así hai moi boas investigacións e algunha moi curiosa sobre Inglaterra, en donde había en algunha parroquia algún arquivo parroquial que permitiu ver cantos individuos tiñan morto. Ainda así, naturalmente, o que sabemos é en gran parte polas repercusións que tuvo na economía medieval ou no sistema social medieval. A partir de aí, e sobre todo cando chegamos á Idade Moderna, sabemos cada vez máis. E no caso de Galicia, que lamentablemente non é que teñamos moi boa documentación, a partir de 1600, non digo que sepamos casi día a día, pero pouco lle falta, porque temos os arquivos parroquiais, é dicir, os registros en donde se anotaba xente que nacía, se casaba e morría. E claro, a partir de que temos eso, aunque non hai estadísticas, hasta o século XIX non hai estadísticas de morte, os historiadores indirectamente
tomamos datos nos arquivos parroquiales e podemos reconstruir cal é o impacto de cada unha das crisis. Entonces temos moitísimos máis datos que para antes. Por lo tanto, é moi difícil comparar o que temos para a idade moderna ou para a idade contemporánea coa idade media. E por lo tanto, para min, unha das crisis máis grandes que houve, que afectou moitísimo a Galicia, a toda a Europa occidental, é a de 1598, que é un ataque de peste. A peste era recurrente, é dicir, desde a idade media, como é sabido, a peste negra é precisamente un ataque pestífero. Fundamentalmente eran os ratos os que transportaban o virus e naturalmente o tránsito, sobre todo marítimo, porque había moitos ratos que iban nos barcos, levaban con eles o virus e iban espallando por donde quera que pasaban, casi sempre chegaba por mar, ¿no? Cada pouco había ataques pestíferos, pero xa desde a idade media había sistemas de reacción. O primeiro, como as cidades casi todas estaban, e as vilas pequenas tamén, amuralladas, pechamos a muralla e non deixamos entrar e sair a ninguén. Comunicábanse entre os municipios, temos que pensar, claro, que con que comunicacións, non? Como podían, sabemos que hai peste en tal sitio, entón non vallades ali, ou non deixaban entrar a xente que viña dali, non? E iso vémoslo, por exemplo, aquí, si entrades en internet e mirades no arquivo da universidade, están totalmente digitalizadas as actas municipais desde finales do século XV ata o século XX. Entonces vemos os avisos que chegaban: na Coruña parece que hai peste, entonces pechabas o camiño, non se deixaba entrar a ninguén e controlábase que non viñera ninguén con síntomas de peste, que era dificilísimo, porque claro, nos primeiros momentos os síntomas non son visibles, non? Entonces, por exemplo, aquí en Santiago de Compostela, que é onde estamos, durante o século XVI hai pestes con bastantes frecuencias, sobre todo a partir de 1565. No ano 1565, por exemplo, hai avisos de que non se deixe entrar a ninguén de fora, e se querías entrar aquí teñas que traer un documento de onde viñas, dicindo que viñas dun sitio que estaba limpo. Pero ainda así, o gran ataque será o de 1598. Calcúlase que no norte da península morre máis da cuarta parte da población. O sea, fijámonos que ahora que estamos falando de tasas de mortalidade ridículas comparado con isto. O sea, é unha situación en que estamos ahora nos aquí e unha cuarta parte morre, non? E iso foi o que sucedeu. Empezou en 1598 e dura varios anos, non? Entonces, claro, eso foi un ataque tremendo. Logo, no resto de España, por exemplo, houve un ciclo de pestes fortísimo a mediados do século XVII, pero a Galicia non chega. Fundamentalmente en Andalucía, Sevilla. Hai pouco que houve unha serie sobre a peste, un serial sobre a peste en Sevilla, e as imaxes que están moi ben escollidas, porque foron compañeiros nosos de Historia Moderna que asesoraron esa serie, vese o estrago brutal desde todos os puntos de vista, ¿no? Porque claro, por un lado hai a enfermedade, por outro lado o medo, ¿no? que fai reaccionar a unha persona en contra da súa propia familia, dos seus amigos, etc., ¿no? E logo un ataque de peste moi duro, 1709-10, eso é para toda Europa. Aquí en Galicia, aquí ao lado na Alameda, en Santa Susana, fixéronse tinglados para acoller enfermos, o sea, que estaban debaixo de lonas, porque non cabían no hospital real, ¿no? Cousa que se volve a facer en outras crisis do século XVIII. Pero, ollo, esa vai a ser a última peste que chega a Galicia. Isto que telo moi en conta, porque ahora cando nos parece que estamos indefensos frente ao COVID, estamos indefensos porque éramos unha sociedade moi rica que estábamos acostumbrados a non ver isto. Pero a peste desapareceu sin tratamento. Por que? Porque o corpo humano foi asumindo a carga viral e facéndose inmune. Entón isto hai que telo moi presente, é dicir, que dentro duns anos seremos inmunes ao COVID. A seguinte crisis de Galicia, de 1768, 69, 70, estuvo relacionada co clima, tamén é unha crisis europea, e parece ser que ca variola. Pero, ollo, da variola había tratamento desde en Turquía, por aí, sabese que xa no século XVII utilizaban inoculación, é dicir, pinchar virus dunha persona infectada a unha persona sana para facela inmune. E aquí, no caso español, foi a Marina, é dicir, o Exército de Mar, o que empeza a organizar campañas a favor da inoculación da variola. Por exemplo, aquí en Santiago imprímese un libro
de un médico irlandés que se chamaba Timoteo Scanlan, que traballaba en Ferrol, no arsenal da Marina, e que recomendaba aos curas das parroquias que lle enseñaran as mulleres que cos agullas de escousar que puxeran o virus aos nenos, non? E logo, bueno, destes días falase moitísimo da famosa expedición da variola, que son nenos de Coruña e de Santiago, os que van a América e a Filipinas co virus inoculado para inoculalo ali a outros nenos e defenderse da variola. E logo, antes da gripe española hai unha crisis tremenda que é a do cólera. O cólera chega de Asia, o primeiro ataque forte que hai en Europa en 1833-37, as imaxes de Londres son brutais, sobre todo porque no segundo ataque, que é de 1752-53, as grandes ciudades non tiñan recollidas de augas fecais, non había cloacas, nin todo eso, e entonces o cólera que se difunde moi rapidamente, pues foi un estropicio en toda Europa. Pero aquí, sin ir máis longe, en Galicia, entra por Vigo, a través de barcos que veñen de Portugal, logo expándase por toda a costa e o sitio peor foi a Coruña. En a Coruña hai moitísimos testemunhas de médicos, as discusións que houve como tratar o cólera, non? E aí, eu dixeno aquí o día 12 de marzo do ano pasado, antes de que nos pecharan, dixeno en clase, non? Porque me puxen moi seria, porque a xente non entendía o que estaba pasando. Dixe, mira, na crisis do cólera de 1853, o gobernador civil da Coruña e o alcalde da Coruña tuveron unha liorta que se baseaba no seguinte: o alcalde da Coruña quería defender a economía, vamos a ter todo aberto. E o gobernador dixe, non, vamos a ter todo pechado, porque o gobernador pensaba na provincia. E decideu o gobernador, e tiña razón, que todo aquel que intentara sair da cidade sin permiso podía ser simplemente un aviso e fusilado no momento, non? Claro, era unha medida moi drástica, pero o gobernador pensaba en defender a miles de personas e o alcalde pensaba en defender a economía da cidade, non? Ganou o gobernador, pero ainda así hai momentos dramáticos na Coruña, como hai en un momento determinado nunha fosa internase dunha sola vez a máis de 200 personas, nenos incluídos, sin nombre nin apelidos, porque os curas xa non daban feito, xa non se podían enterrar e tal. E logo ven a gripe, famosa gripe española, que é gripe de todas partes menos española, non? Aí hai unha diferencia con respecto a todas as anteriores, e que coincide coa Primeira Guerra Mundial. Entonces non se sabe moi ben cal é o impacto da morte por gripe e por guerra. Claro, que so hai que tamén tenlo en conta, as desgracias non sempre veñen solas, non? Entón é unha crisis brutal comparada a de hoxe, pues, que isto realmente nos estamos queixando de nada, con un 0,5% de mortalidade. A ver, morreron, calculase que en Europa cerca de 50 millóns de personas na crisis da gripe, non? E por lo tanto, nos agora, desde esa gran crise, Europa estaba acostumbrada a que non, pero por exemplo a peste sigue existindo en Asia, ou a variola, que teñen esos famosos, esas probetas con uns cuantos, bueno, porque que se conserva para investigacións científicas. Creo que me estendín moito, pero enténdese ben que esta non é a máis grande, nin moitísimo, nin con moito. Galicia sofreu moitas e relativamente próximas, e, por lo tanto, os historiadores acostumbramos a relativizar, non? Que é unha boa aprendizaxe. Nas pandemias dos séculos atrás non había tantos medios para combatilas, polo tanto, de que xeito se loitou contra estas pandemias e como reaccionou a sociedade nestas situacións? É unha das preguntas máis complexas, porque nós o que sabemos da reacción da sociedade é sobre todo das clases altas, que foron as que deixaron testemunhas escritas. E claro, da xente corriente do que pasaba con eles, pues non temos prácticamente nada. Pero afortunadamente na idade moderna temos os rexistros dos hospitais. Por exemplo, os Reyes Católicos crearon o Hospital Real de Granada, o de Toledo, o de Zaragoza e o de Santiago de Compostela, que son os millores rexistros que pode haber, non? Entón aí temos testemunhas que deixan visións de que pasaba, non solamente os números de que aquí entraron tantos enfermos, dosis de tratamento, sino testemunhas de carácter, digamos, que afectivo ou social, e logo moitos curas que nos arquivos parroquiales, que é algo que non deberían de facer, pero facíano, deixaron anotacións de cando se quedaron moi impactados por cousas que sucedían. No outro día en clase, leváballe de dúas testemunhas da crise de 1769 aos estudiantes para que viran que era exactamente a situación de agora, non? E os curas falaban de, isto é unha situación horrorosa, a xente non se axuda entre sí,
e por tanto, digamos que eles contemplan algo que lles chama moito a atención e deixan rastro de eso, non? Entonces, desde o punto de vista médico, non había moito que facer, obviamente, non? E sobre todo, mentre non houve unha correlación entre a limpeza e a enfermedade. E iso tardará moitísimo, porque non había a idea do microbio, non? É dicir, que o transporte microbiano. Ainda así, a xente utilizaba unha especie de mascariñas. Claro, imaginade que se facían con calquer cousa e non con estes a calidade que temos nós dos produtos que levamos diante da cara, que son higienizados, etc., non? Pero o de lavar as maus, que é un xeito, algo tan normal, a ver en que casas había agua corriente. Se aquí en Galicia nos anos 60 ainda non había agua corriente nas aldeas, nas casas, e nos 80 tampouco, non? Entonces era moi difícil aquí en esta cidade. Por exemplo, esta fonte de aquí surtía todo este barrio, a fonte do Colexio de Fonseca, a Rúa Nova e a Rúa do Vilar e tal, e solamente as casas dos moi ricos tiñan pozos. Ora, tampouco te salvaban de nada, porque eran os mesmos pozos que a donde iban a parar as aguas fecales. Entón, por moi rico que foras, ninguén te protexía, non? E desde o punto de vista médico é que non había prácticamente nada que facer. Había algunhas enfermedades que sí que teñan tratamento e relativamente fácil de aplicar, relativamente, que eran, por exemplo, as de transmisión sexual, que eran a sífilis, por exemplo. Hai un hospital en Santiago desde 1577 e o tratamento era bastante fácil de facer, aunque se transmitían con moitísima facilidade, non? Pero as outras, ao non haber tratamento, hai cousas que, claro, nos chaman a atención. Por exemplo, que no Hospital Real, que non era de peregrinos, que era de enfermos, e isto tamén non quero deixar claro, non se podían admitir a enfermos contagiosos. Pero como é posible? Claro, hai que pensar desde o punto de vista da lógica colectiva. Se temos aloxadas a 400 personas que están ali por feridas ou porque teñen un cancro e metemos a unha persona contagiada, temos case asegurado que van a morrer todos. Entonces tratábase de evitar que entraran, porque non había moito que facer. Entonces a defensa consisteu en evitar o contacto, o sea, que a xente se metera na casa todo o que puidera e evitar que por exemplo, as actividades mercantiles, o comercio, porque as cousas iban infectadas, como é lógico, os transportes marítimos, os transportes por terra, que eran, vamos, en mulas e así, e polo tanto, digamos que a defensa é coller, pecharnos e defendernos. Claro, eso generaba desconfianza. E agora, como se comportaba a sociedade? As clases altas, en moitos casos, foron moi solidarias, Eu outro día ainda releía unha nota do obispo de Tui, non me acordo se era Terrones del Caño, un destes de finales, que acusa aos concelleiros do municipio que colleron e escaparon de Tui, nunha das pestes, non? Senón, non, todos aquí, ou senón excomulgo, vos tedes que estar aquí, non podedes coller e escapar, non? Aquí en esta cidade, o arcebispo do Don Juan de San Clemente, que é o fundador deste edificio, non marchou da cidade. Este era un andaluzo que lle debemos moito, un hombre intelectual e cultísimo, aguanta aquí. En cambio, bastantes coengos da catedral colleron e marcharon, ¿no? Podían permitirse ir ás súas quintas rurales e viran. As monxas de San Paio ante Altares, que eran riquísimas, marcharon todas para Camanzo, ¿no? En cambio, outras quedaron. Entonces, a reacción dependía moito da conciencia particular de cada un, tamén da autoridade, neste caso nesta cidade do arzobispo, e era así igual en todas partes, non, en toda Europa veste sorprendida por reaccións de xente que ao mellor non tiñas moita confianza en que reaccionaran de forma solidaria, e que sí que reaccionan. No cólera este de 1854, que foi brutal, as reaccións de solidariedade son moi importantes, e hai que ter unha conta algo, e vou facer unha acusación que moitos médicos e xente da sanidade en estes momentos habrá que facerlles contas ao final deste período, porque en parte por non querer contaxiarse están encantados co sistema online, non? Ben, pois na Edade Moderna non sabemos de médicos que escaparan ante un ataque pestífero. Vamos a ver, na peste de 1598 os médicos de Santiago, vendo que se lles viña arriba, ou os de Sevilla en 1847, ou os de Marsella en 1715, que sabían que tiñan todas as cartas para morrer infectados, non marcharon, o sea, formaban parte de súa ética profesional. Por lo tanto, digamos que a resposta da sociedade é eso, moi plural, non?
pero, ollo, igual que agora, acordadevos dos primeiros días, todo o mundo desconfiaba de todo o mundo. Ahora non, temos unha confianza en xeral, sobre todo porque temos que admirarnos a nós mismos, os ben que respondimos, porque hai excepcións, pero en conxunto a xente responde moi ben, non? Entonces, desde ese punto de vista, eu estou moi orgullosa da sociedade no que me tocou vivir. Bueno, imaginamos que isto tamén afectou a religión e o concepto de morte. Foi así? Esa é a pregunta probablemente máis difícil que se pode facer a un historiador, porque a mente da xente o que pensaban realmente, non digo o que testemunha nos escritos ou nas fontes documentais, non? Non é posible acceder a ela. Ni siquiera cando se fai historia oral a xente che vai a decir a verdade, non? Entonces é o ámbito en donde non nos podemos prácticamente arriscar en nada. Hai unha idea sobre a peste de 1348, a peste negra. Claro, é unha conmoción brutal, non? Pero o período medieval é un período, claro, de oscuridade ou de dificultade, é moi diferente á idade moderna, non? Temos que pensar que a min tocoume estudiar a etapa que está marcada polo inicio da imprenta, non? Claro, a difusión cultural que marca a imprenta a partir de 1452 non ten nada que ver co que había antes, non? E a idea que temos sobre a peste de 1348 deriva en gran parte da literatura. Entón non sabemos hasta que punto eso se corresponde que a realidade ou como reaccionaba desde o punto de vista da religión a xente común e corrente, non? Cando chegamos á idade moderna temos que pensar que xa non hai un sentido común da religión, senón moitas religións ao mesmo tempo, e por unha banda vai a ir a religión católica e por outra banda todas as variantes protestantes. Hai que acordarse que a partir de 1517 o luteranismo marca unha diferencia que afecta moitísimo ao modo de ver a morte e a vida, e eu suliño a morte e a vida, é dicir, que son dúas cosas que van acompañadas, non? E polo tanto non falamos, para observar o comportamento religioso da xente non vale solo o medo á morte. Oye, de forma espontánea hai xente que non cree en Dios. É que hai idea de que sempre na historia todo o mundo era creente. Bueno, non necesariamente, é dicir, que se pode chegar á conclusión en determinado momento de que Dios non existe, non? Entonces, eso sí que é verdad que escrito non aparecía, porque te arriscabas a que calquer sistema de inquisición, que non había inquisición aquí, había en todas partes, te castigara por decir eso. Entonces eso non se decía, aunque se sentía. Entonces, cando chegamos á idade moderna, todo o que temos sobre a religión é multiforme, é dicir, nós temos un montón de información que non é fácil de cuadrar, porque o que nos falta sobre todo é o que sentía a xente corriente. Nós o que temos é o que nos din as autoridades eclesiásticas, é dicir, os libros litúrxicos, os devocionarios, e iso é o que pensan as élites. Como a xente logo sentía ou non, para iso temos utilizado moitas veces os testamentos, non? Que, bueno, o testamento é o último que se fai, entonces os testamentos non teñen nada que ver como son agora, non? Empezan todos dicindo en el nombre de Dios, amén, ¿no? Entonces encomiendo a mi alma al Espíritu Santo, a la Virgen María, non sei que, non sei canto, non? E deducimos que a xente, si di todas esas ristras que son larguísimas de santos, el santo del día de que yo nací, el santo de mi nombre, el ángel de la guarda, esto, outro, van un, outro, pero logo cando vamos a ver, dice, bueno, e isto a xente puxo porque quería ou foi o notario que puxo isto, pero que era o que el creía. Entonces nós non podemos acceder a eso, non? E entonces na idade moderna cambios motivados por o impacto dunha peste son moi difíciles de ver, por por exemplo, a mortalidade dos nenos. O sea, unha nai en Andalucía, por non existir en Galicia, a mediados do século XVIII, incluso a finales do século XVIII, poñamos que tiña con media que era así, sobre 8 nenos, 4 se iban a morrer, entre 4 ou 5. Entonces, cal é o concepto da morte que ten unha nai que se lle están morrendo constantemente os nenos? E desos, unha parte van se lle morrer antes dos 7 anos, dos sobrevivientes. Con o final da súa vida vai a ter un ou dous, non? Aquí en Galicia era peor, porque nacían moi poucos nenos e morríanse en torno ao 30%. Entonces, a morte estaba todos os días, non? En donde era máis impactante probablemente e o medo era maior, e entonces reaccionábase organizando procesións,
sobre todo procesións nocturnas, no? Eran nas cidades. Claro, o campo, o mundo rural, e aquí en Galicia sabemos do que estamos falando, ten reaccións completamente diferentes, no? E no mundo urbano é onde se ve que a religión en eses momentos concretos pois sí que se exaxera. Pero bueno, ainda o ano pasado se organizaron en algúns sitios procesións e eso por parte de algúns obispos, no? Claro, as autoridades civiles xa sabían, incluso na Idade Moderna, que se xuntaba moitísima xente podíase espallar máis o contagio. Entonces non sempre se fixeron procesións porque había prevencións contra ese tipo de manifestacións, hai que comprendelo, non? No pasado a medicina non está desenvolvida como agora. Entón, como se produciron os avances médicos para crear vacinas e medicamentos contra as enfermidades, como por exemplo a cura contra a gripe ou a peste? Bueno, vamos a ver, aquí temos que ir por partes, e é que non todas as enfermedades están en todas partes igual, non? Hai que, a partir da chegada de Colón a América, producese o que se chama, bueno, intercambio vírico, e estamos en estes anos celebrando a primeira volta ao mundo que levaron a cabo Magallanes e Elcano, en donde transportaron todos os virus habidos e por haber, no? Entonces, non todas as enfermedades producen as mesmas reaccións nin o mesmo nivel de preocupación, pero o problema fundamental desde o punto de vista científico, que é máis ou menos por onde vai esta pregunta, temos que ter en conta que o que se hereda ata o século XIX procede da medicina greco-latina, o sea, greca e latina, e moitos avances non houbo ata o século XVII, que é cando se fala da revolución científica. Pero cando falamos de revolución científica falamos máis ben de astronomía, matemática, porque a medicina vai con moitísimo retraso. A tradición xudea era moi importante en ese sentido, pero no mundo cristiano, xa seña protestante ou católico, a medicina non era unha profesión ben vista. Ollo, que estaba moi ben pagada. A idea que en certa literatura fala dos médicos mal pagados, non, os médicos sempre estuveron maravillosamente pagados, porque eran poucos. Nas universidades hai facultades de medicina. Eso, na Idade Moderna, é a gran diferencia con respecto á Idade Media. Pero tiñan moi poucos alumnos, moi pouquiños, porque os alumnos universitarios en toda Europa, pero sobre todo no Imperio Hispánico, que era onde había o maior número de universidades, como seguramente sabedes, sei que a final do século XVI tiña solamente na Península Ibérica había 38 universidades, tiña Portugal unha, Inglaterra dúas, Francia moi pouquiñas, e non todas as universidades, pero unha parte delas tiñan medicina, era o caso da de Santiago, xa non digamos Salamanca ou Alcalá ou Valladolid, en Alcalá non tiña, perdón. Pero quen iba ás universidades? Bueno, os fillos non das élites, que eso iba un pouco á universidade, que non tiña interés ningún estudiar, pero sí dos niveles intermedios, no? E claro, a medicina que era un traballo manual, e había unha concepción contraria ao traballo manual. Entonces, claro, quen iba á facultade de medicina? Pois os que tiñan unha vocación de aprendizaxe da medicina, ou ben os que non podían ir a outras facultades, no? E que aprendían? Pois os tratados galénicos, o sea que estamos falando da medicina griega e romana. E isto sin avanzar moito, non? Un avance tremendo foi o que chamamos a iatroquímica, é dicir, empezar a tratar a xente con química, que foi un avance extraordinario. Ora hai unha tendencia a pensar que con ervas nos vamos a curar, e non, o gran cambio que ten a humanidade no século XVII é a aplicación de determinados tratamentos, a introducir a química, e as curacións foron moitísimo maiores, non? E aínda así, ata o século XVIII non hai avances claros, porque, a ver, como podían facer experimentos cando o microscopio que se empezou a utilizar, claro, non eran os microscopios de agora, son microscopios que van avanzando pouquinho a pouco, facer lentes de gran aumento, solamente, por exemplo, se daban feito en Holanda, e eran carísimos, e aínda así non se veía un microbio, veíanse as células, e así afortunadamente descubreuse a circulación da sangue, que foi un avance moi importante, e polo tanto digamos que foi todo paseniño a paseniño. O gran cambio foi o da variola, o de descubrir que a inoculación, é dicir, pasando con unha agulla o virus a outra persona, esa persona quedaba inmunizada. Eso foi extraordinario. E logo, naturalmente,
cal foi a gran revolución? A penicilina, non? Cando se descubre que un moho podía servir como curación, eso foi unha revolución total e absoluta, non? E iso hai que esperar ao século XX. Aquí mismo en Galicia houve xente que morreu en vísperas da chegada en Santiago dos primeiros botes de penicilina, non? O sea que, como sucede agora, que dice, bueno, teño un compañero que se morreu pai e nai na mesma semana en donde estaban chamados a ser vacunados, non? Entonces, que espanto. Bueno, pues isto pasaba cada pouco. Entonces, os pasos da medicina, seguramente que alguén de medicina pues explicará mellor, son moi lentos, e a gran responsabilidade de Europa, a falta de interés polo estudio da medicina, porque era moito máis rendible ser abogado ou ser eclesiástico que ser médico. Entonces, había que ter un interés, ¿no? Pero insisto, ben pagados, de que aquí, por exemplo, os médicos do Hospital Real estaban moi ben pagados, porque ademais, naturalmente, estes médicos traballaban privadamente polas tardes e cobraban moitísimo, e claro, quen era o cliente? Pois o señor arzobispo, os coengos, os ricos mercaderes, os nobles, e esos todos tiñan moitísimo dinero. E por tanto, digamos que non é solamente un problema médico ni científico, é un problema social e educativo, as dúas cousas. Outro tema que nos interesa saber é o papel da muller na historia, pois non sempre tivemos os mesmos dereitos que agora. Que papel tiñan as mulleres en tempos de pandemia? Directo, podríamos decir que ningún, porque non formaban parte, digamos que dos sectores que dirixían a sociedade, nin formaban parte dos cuadros médicos, non? Pero ahora podemos facer pensar en voz alta, non? Bueno, vamos a ver, antes de empezar esta sesión, debemos decir, ollo, na Edade Moderna as mulleres tiñan moitísimo máis dereitos dos que se di, e afortunadamente isto está moi ben estudiado desde fai uns cuantos anos, porque cada vez que se vai aos arquivos, eso que se di que as mulleres eran invisibles, bueno, eso non hai forma de sostelo, o que sobra é documentación para estudiar as mulleres, o sea, sobra. A mí non me chegaría varias vidas para estudiar solamente a que hai en Santiago, non? E, por tanto, temos unha información magnífica. Pero temos que pensar, por exemplo, que xa con Alfonso X o Sabio, pero aquí no caso, por centrarnos no caso que nos atinxe máis de perto, as leyes de 1505 dos Reyes Católicos, un ano despois de morte de Isabel a Católica, din, por exemplo, que as mulleres e os homens son uns iguales ante a lei. E isto non hai que esperar ao século XX, non? Por lo tanto, máis ben a sociedade a que marca diferencias entre os homens e as mulleres que o sistema legal. Por lo tanto, temos que as mulleres eran autónomas en moitísimas cousas. Por exemplo, unha muller podía facer testamento sen ter que pedirlle permiso ao marido. E sempre se oye dicir, bueno, é que as mulleres se querían facer calquer cousa teñen que pedir permiso ao marido. E o marido a elas. O marido a elas. Non podían comprar, nin vender, nin facer nada se a muller non estaba de acordo, non? As mulleres podían denunciar aos maridos. O sea, podían perfectamente, o sea, non é verdade que necesitan o permiso ao marido para poñerlle un pleito ao marido, eso non é certo, o sea, que hai documentación. Entonces, o papel das mulleres estamos tratando de recuperalo, porque ao principio da historia das mulleres todo o mundo se fijou nas mulleres das élites, que son as máis fáciles de estudiar, as marquesas, as condesas, e digamos que as que non tiñan problemas porque eran ricas e as ricas mandaron sempre, non, foran homes ou mulleres. Entonces, nos casos das crisis temos que pensar que se elas, como nais e mulleres que estaban nas casas, o que podemos excluir claramente era un concepto de limpeza da casa, non? Era o que se chamaba aseo, pero isto de onde podían lavar a roupa, e mínimamente, que era algo fundamental para que non se espallaran os virus, non? No mundo rural podían ir a un regato aquí en Santiago, bueno, unha cidade pequeniña, iban aos regatos que hai ao redor da cidade, usar ela, pero a frecuencia de lavar a roupa era extraordinaria, a ver se cambiaba unha vez ao mes, porque para cambiar tes que ter outra roupa. E claro, cando vemos o que tiña a xente normal e corriente era un mínimo, pero cando digamos, estamos falando de cousas moi básicas, e logo de tecidos moi pobres que se estragaban moi rapidamente co lavado, pero ademais despois con que podían lavar que quedara a roupa mínimamente higienizada.
con cinza e con grasa. É dicir, como que se facía o xabón? Con grasa de porco, grasa de vaca mesturada con cinzas e así. E logo, bueno, no século XIX introdúcese a sosa cáustica e iso xa foi un cambio moi notable, pero pensar, por exemplo, en que se fervera a roupa, que sería estupendo para que non se transmitiran os virus, eso nas casas particulares era casi imposible. E ora, entonces temos por un lado as mulleres nas súas casas que teñen un papel que era crucial no cuidado dos enfermos. Claro, son as primeiras infectadas, igual morrían máis que o resto da familia, non necesariamente. O problema das mulleres é a morte por parto, é dicir, que morrían moitísimas delas no momento do nacemento dos bebés, non? E logo, eso deixabas bastante fortalecidas, pero os corpos das mulleres estaban, por unha parte, defendidos, temos que pensar que morrían menos en accidentes laborais, non? Pero, por outra parte, están indefensos, non? Unha muller que tuvera un fillo cada X tempo, tiña que amamantar o neno e entonces o seu físico estaba debilitado. E, por lo tanto, cando me decides mulleres e pandemia, non todas morrían polos mesmos efectos e non todas nas mesmas edades, non? E as mulleres vellas, que eran sempre, houve moitísimas mulleres vellas que homes vellos, chegaban a esa idade porque xa son moitísimo máis resistentes. E agora vamos á parte profesional, é que as mulleres non tiñan nada que ver coas pandemias desde o punto de vista de como se xestionaban as enfermedades. Bueno, hai dúas cousas que convén suliñar. Había mulleres boticarias. As boticas era unha profesión que se heredaba, claro, é unha inversión importante, e entonces os pais, se tiñan fillas, enseñábanlles a facer os preparados, e iso foi así mentras non estuvo regulada a formación en farmacopea. Había moitísimas mulleres que eran boticarias. Hasta o século XIX non tiñan un título, pero eran boticarias, tiñan a botica e sabían facer os preparados, non? E aquí en Santiago mesmo, en 1752, hai unha boticaria importante, por tanto, aí temos unha función que era bastante frecuente en toda Europa, non? E incluso en América, eso lévase alá, e en América implántase tamén. E logo, no ámbito médico, pois nos hospitais entraban homes e mulleres, e o que non era infactible, ninguén non pensaría, era que as mulleres foran atendidas por homes, os médicos sí, ollo, pero non nunca por enfermeiros, non? Entonces, cando chegamos aos hospitais, ou ben mencionaba o Hospital Real de aquí, que é un hospital médico, si collemos este exemplo, que nos vale moi ben, hai o corpo de enfermeiras profesionais e o corpo de enfermeiros profesionais. Elas con uns sueldos un poquinho máis baixos, pero en calquer caso a enfermeira maior chamábase doña fulanita, eso si, chamaban doña era porque recoñecida que tiña unha autoridade, non? Entonces esas mulleres son profesionales sanitarias e teñen moitísimas funcións. Entre elas hai un traballo moi curioso que se chamaba en castelán, porque así aparecen nas fontes en todos os hospitales, agua hervida. Que era unha agua hervida? Pois unha señora que estaba todo o día fervendo auga para que se pudera higienizar as telas, é dicir, para lavar, por exemplo, os enfermos e as enfermas, non? Entonces, aí xugaron un papel moi importante. Todo o cuidado das mulleres recaía en mulleres. Iso mesmo sucedía nos outros hospitais, incluso nos hospitales do exército, que foron os primeiros que se desenvolven en casi toda Europa no século XVIII e logo no século XIX, hai un sector de enfermeiras, porque claro, os mandos militares ou os militares estaban casados ou tiñan fillas que tamén iban a eses hospitais. Entonces temos que ter un personal femenino bastante cualificado que antes de que se organizara a profesión de enfermeiras propiamente dita, que eso é algo que se vai a desenvolver en Europa no século XIX. O modelo vai no marcar Suíza, que en onde nace, por exemplo, organizacións como a Cruz Roxa, que a xente pensa que é unha ONG. Non, organízase como un negocio de servicio absolutamente fundamental, sanitario. A xente ten que cobrar, é dicir, traballa, é cualificada, e nas ONGs a xente ten que cobrar un salario que forma parte da dignificación e, sobre todo, de asegurarnos a cualidade. Entonces, as mulleres serán médicos moito máis tarde, pero antes de que chegue o século XX
o servicio sanitario de enfermería están en maus delas, non? Cando se trataba das mulleres. Pensade que por todas partes había parteiras tamén, que non é que foran sanitarias, pero xogaron un papel fundamental, non? Que tamén se contaxiaba moitísimo cando tiñan que asistir a un parto onde había un contagio da nai ao neno, entón, corrían moitos riscos, non? Entonces, o papel das mulleres, e iso quero suliñalo aquí, porque aquí en Galicia en Historia Moderna somos 4 mulleres, temos escrito moito sobre isto, non? E por lo tanto sabemos o que decímolo a partir dun bo coñecemento, e por tanto me parece que é a resposta que vos quería dar. Non a todos nos afecta o virus dunha mesma maneira. Normalmente entre os homes, as mulleres e os nenos varía o número de mortes. Tendo en conta as pandemias históricas que vostede coñece, cales foron as diferencias máis relevantes e cal foi a razón? Bueno, é unha pregunta moi difícil, porque para iso nos teríamos que ter rexistros de nenos mortos. E os nenos anotábanse cando nacían, pero a mortalidade infantil empezou a anotarse moi tarde, porque se morrían antes dos 7 anos, tanto para os católicos como para os protestantes, pois eran almas que iban ao ceo e non había por que anotar nada, é dicir, que non se facía propiamente un funeral, porque non se consideraba que non tiñan pecado ningún, non? Entonces nos faltanos moitísima información, ni siquiera no século XIX hai boa información sobre o que pasaba cos nenos, non? Entonces, as epidemias, dependendo do tipo, afectaban a determinados sectores, non a diferencia homes-mulleres, a diferencia está fundamentalmente na capacidade de alimentación que tuvera cada corpo. Se un corpo estaba ben alimentado, estaba mellor defendido contra todos os ataques, contra todos, en xeral, non? Se un corpo mal alimentado, que era a imensa maior parte da xente, que comía 4 cousas moi básicas, e chegaba un virus ou un contagio de calquer tipo, pois estaba moi pouco defendido. Os nenos lactantes, por exemplo, a leite materna é algo que inmuniza de moitas cousas, pero os nenos que xa non lactaban e que, por unha parte, xa morrían moitísimos cando deixaban de mamar, porque a alimentación alternativa non é como agora leites preparadas nin papillas, senón que, pois eso, o millor fariña de millo mesturada con leite de vaca sin ferver. Entonces, alimentabas ben ao neno, pero o neno tiña moitísimas papeletas para morrer, non? E entonces a alimentación era fluxiña, e se ti estás mal alimentado, pois caiche todo. A variola era moi cruel cos nenos, moi cruel. En cambio, non necesariamente a peste, porque a peste afectaba moitísimos homes adultos, que eran os que máis se movían no territorio, que máis viaxaban, e se contaxaban moi facilmente. E logo, claro, non temos que pensar solamente en epidemias, senón en naquelas enfermedades que son constantes, ¿no? E que afectaban, antes mencionaba unha, as de transmisión sexual, pois claro, unha nai que estaba infectada polo marido, cando o bebé nacía, xa nacía con unha enfermedade que o iba a levar á tumba, probablemente, non? E non había casi defensa con respecto a eso. E naturalmente logo había estas gripes, por exemplo, a gripe aquí en Europa era constante, ¿no? Foi un desastre en América, e aí levou tamén é moi selectiva. Diría que morreu toda a población indígena americana, non, os que estaban máis indefensos desde o punto de vista da alimentación, os que estaban os corpos fortes, que estaban acostumbrados a estar no exterior, que tiñan unha alimentación sobre todo diversa, porque nós estamos falando de enfermedades que nos chama moita atención, pero outro día falaban en clase, preguntaba, a ver, quen sabe que era a pelagra? Ninguén sabía que era a pelagra. Bueno, pois a pelagra ainda hoxe en día subsiste en zonas como Florida, en Estados Unidos, non? Hai fotos dos soldados americanos da Segunda Guerra Mundial e dicen, pero como é posible? É que só comían millo. Entonces, claro, o corpo eran fortes, parecían moi fortes, pero eran moi débiles internamente, non? E, bueno, quen pensaba na pelagra? Eso é un problema de alimentación. Se ti estás mal alimentado, todo o que che chega vai a afectar moitísimo peor que calquera outra cosa. Entonces, en cada epidemia hai sectores de idade máis ou menos afectados. España sufriu crises económicas bastante importantes como a de 2008. De que xeito cree que a crise provocada polo COVID-19 será a máis importante na historia deste país? Bueno, son historiadora e non futuróloga, xa digo que a crise do 8 foi unha crisis
do mundo rico. Iso que non me podo cambiar de televisión e me podo cambiar de móvil. Entonces, eu acórdome que estaba en Francia nos primeiros momentos da crisis grave e estábamos un grupo de profesores que había varios mexicanos, varios argentinos, varios brasileiros que nos dixeron, mire, por favor, queredes deixar de falar de crisis? Claro, porque me parecía algo así como insultante, que diante deles faláramos de crisis, unha crisis que era unha crisis financiera, ¿no? Claro que nos afectou a todos, pero nos afecta a todos en unha sociedade que está moi protexida, ¿no? Eu estuve fai 2 anos en Chile, unha sociedade con unhas desigualdades sociales brutales. Cando saleu o primeiro mapa do COVID na cidade de Santiago de Chile, eu estaba vendo as líneas do metro, ¿no? É dicir, nas zonas ricas non había infectados, para nada, e en cambio todo o centro de Chile e tal, pues milleiros de afectados, ¿no? Entonces, claro, cando nos falamos de crisis, temos que pensar que é o que temos. Claro, no 2008 que tiñamos pues un Estado que sale na nosa defensa, que, bueno, pues parados que cobran un subsidio, cando sabemos que nosos colegas no ano 2002 eu vin profesores da Universidade de Buenos Aires collendo comida nos contenedores, aquí, eu. O sea que non estou inventando nada. Entonces, temos que relativizar sempre o sentido dunha crisis. E se algo temos que aprender desta crisis é que estamos no mundo occidental, que nos queixamos de todo, e como os galegos temos familia en todas partes, non temos máis que falar con eles, non? Eu teño familia en Argentina, en Brasil e en Cuba. E o que contan é, comparado con oso, é morrer de medo. Entonces, da crisis do 8 saliron afectadas moitas cousas dentro dun estándar de vida que é o da Europa Occidental. E subliño isto, ni siquiera Estados Unidos saleu millor, o sea, porque é un sistema moi indefenso. Aí eres o que vales, non? É dicir, que o que tes. E aquí, simplemente polo feito de nacer, estamos máis ou menos protegidos, non? Do lado do estreito, é dicir, cando vemos chegar a xente todos os días cruzando o estreito, bueno, pues é que os temos aí ao lado, non? Xente que o está pasando moitísimo peor que nós, na crise do 8 sufriron a crisis do Occidente sin ter arte nin parte nela, non? Porque era unha crisis financiera. Entonces, que vai a pasar con esta? En esta, como pasou en outras crisis, nos estudiamos o que se chama un rombo de crisis. Un rombo de crisis é unha cosa moi fácil de explicar. En cada crise caen os máis débiles, sempre. Entonces, o primeiro que hai é o que se retrae, bueno, a xente non se casa e a xente non ten fillos, non? Durante un tempo e morren os máis débiles. Entonces, os que quedan son menos e toca máis a repartir. Fíjate, vos vou dicir unha cousa que é moi dura, pero é así. Se morreron 100.000 personas de edad avanzada, en estes momentos hai 100.000 familias que heredaron cousas, vale? E iso era así en toda a historia, non? Hai unha historia moi bonita sobre unha aldea de Inglaterra na peste de 1348, Coliton, en donde quedaron nunha sola aldea, morreu todo o mundo, quedaron 2 mulleres que estaban destinadas a non casarse, xa eran bastante vellas, 27, 28 anos, e ninguén quería casar con elas. Acaban de convertirse en unhas 2 mulleres máis ricas de toda a comarca, heredaran todo. Claro, automáticamente son o orixen de 2 familias riquísimas da Inglaterra actual. Bueno, pois eso é o que se chama un rombo de crisis. Despois, que ven despois? Un crecemento rapidísimo. Pensade que agora, por exemplo, hai un feito moi interesante, é que todos estamos aforrando moito, como non podemos ir de copas, non podemos cenar fora, nin comer, non podemos viaxar, incluso nos grupos sociais menos ricos ou con menos ingresos teñen unha capacidade de aforro. Entonces confiamos, ou podese confiar en eso. Logo, no mundo académico nos estamos unha lección que aprendimos: non se pode dar enseñanza non presencial, non vale, non marcha, non funciona, é un desastre. Se pasa así en historia, non sei o que está pasando en medicina, non quero sabelo, nin en química, nin en física, porque a parte en práctica, ou como conocemos nós os estudiantes, de onde van a salir os futuros investigadores? Se eu non podo saber quen é a persona que na clase reacciona ante unha cousa, se o que oigo é unha voz e non lle poño cara, de onde vou a sacar o meu futuro equipo? Non teño nin idea.
non nos coñezo. Pero sobre todo é que é todo pura ficción. O material digitalizado que hai neste mundo, nunca na nosa vida poderemos ter todo digitalizado. Cal foi o desastre o ano pasado en historia? Pois que as grandes obras de historia non están digitalizadas nin estarán, que son as dos anos 70 ou 80, non? Claro, teñen dereitos de propiedade con autores que viven deso e editoriales que viven deso, non? Entonces, temos que repensar todo, porque en estes momentos vivimos en un país en donde cada día se abre unha universidade privada online e os pais pagan tranquilamente 20.000 euros por aire, directamente, aire, non? Eu creía que podía ser factible un sistema así e ahora que pasei por eso, xa, bueno, eu e todo o mundo, é dicir, o ensino público, a forza do ensino público será en ser presencial e recuperar eso como seña, non? E que todo que é digital e tal, un apoio absolutamente necesario, é dicir, hoxe en día non nos podemos mover sin eso, non? Pero é unha aprendizaxe moi boa, pero o contacto personal no sistema académico é fundamental. E dai teñen que salir os nosos futuros dirixentes, é dicir, unha sociedade crítica, os vos que seredes os futuros profesores catedráticos de universidade, unha sociedade crítica, e aprender de isto. É dicir, non é relevante se hoxe non podo ir a tomar unha copa, é relevante se hoxe non podo ir ver un artigo fundamental que me aporta algo novo, non? E invitemos a ler a prensa, é dicir, unha das cousas que máis voto de menos nos estudiantes da USC, de historia, perdón, é que non leen a prensa diariamente, é dicir, como eres unha persona crítica solamente lendo as redes sociales e facendo caso a calquer tontería que aparece aí? Entonces, como se forma unha persona crítica? En contacto cos outros, e que alguén che diga, mira, iso que estás dicindo ti non é certo, lee esta outra cousa. Entonces, nós temos moitas cousas que aprender, no mundo académico é unha aprendizaxe brutal, é dicir, que porque ollo, estábamos preparados, que nós tiñamos xa, por exemplo, másteres online, e agora vou dicir unha cousa maravillosa, de cada vez que facemos unha actividade apúntase xente de todo o mundo. O primeiro día que nos pasou, que tiñamos unha actividade na facultade que é Horizontes da Historia, que organizan os doutorandos do primeiro ano, que son rapaces de 22, 23 anos, normalmente viñan 20, 30 personas. Cal foi a nosa sorpresa? De que había máis de 100 personas seguindo a actividade, e cando se abre o debate, levantamos un individuo e nos di, estou falando desde Lucca, Italia. Ostras, isto é maravilloso, non? O que outro día estaba falando para a Universidade de Santander e pola noite recibo un correo electrónico dunha profesora argentina que me di, oi, que bien te vi. Dixo, que me viches donde? É que estuve seguindo a tua conferencia desde Argentina. Claro, nós abrimos, temos ahora o 21 de maio, temos unha sobre mulleres e xusticia. Xa temos matriculado non sei cantos alumnos da Universidade de Coimbra. Eso significa que vamos a ter angoleños, mozambicanos, brasileiros, ¿no? Que van a... Eso é maravilloso. O sea, eso é, e que tedes que aproveitar ao máximo. Pero, ollo, e o resto, sin o contacto entre vós, sin o contacto entre os profesoras e os profesores, a sociedade do futuro está no aire, é dicir, que solamente con relacións por internet eso é imposible.